Marga do Val é escritora e ademais de ser profesora en Tui. Gustache escribir? Sí, gustame moito escribir. Te imagínate unha escritora a que non te gusta escribir, sería terrible, sería horroroso. Cando che empezou a gustar? Pois mira, eu creo que a primeira vez que escribín así foi un poema que me mandaron para clase e dime conta que me gustaba escribir. Tiña 7 anos e era un poema dedicado ao Porriño, porque tiña que falar do Porriño no poema, e como eu son do Porriño, pois xa, a partir dos 7 anos xa me gustou escribir. Incluso creo que escribín antes de saber escribir, pois que escribía así con cousas inventadas. Cal foi a túa primeira obra escrita e publicada? A miña primeira obra escrita e publicada, publicada, digamos, porque primeiro podes escribir moitas cousas, pero rachas, eu, por exemplo, escribo moito, pero racho moito, non o publico todo, teño moitas cousas sin publicar, que iso penso que o deben de facer todos os escritores e as escritoras. A primeira obra que publiquei foi unha obra de crítica literaria sobre un escritor galego que se chama Ramón Otero Pedrallo, que mellor te chamas Ramón, para non sei. É un libro de crítica literaria, por iso está publicado co nome de Marga Romero, e non co de Marga do Val. E despois, como Marga do Val, o primeiro libro que escribín é unha novela, que se recomenda, que creo que se gusta, que se chama O pronóstico da vida. Cal é o autor ou autora que máis te gusta? A autora que máis me gusta, porque ademais cada vez gustame máis, porque é unha autora que vas lendo todos os anos, todos os días podes lela e sempre cambia, sempre ten algo novo que dicirte, porque é unha autora que crece ao mesmo tempo que creces ti, e é Rosalía de Castro. O sea, non teño ningún problema en dicir que a autora que máis me gusta é unha autora galega, unha escritora do século XIX que se chama Rosalía de Castro. E dos libros que ti escribites, cal é o que máis te gusta? Pois iso é moi complicado, porque os libros escríbelos en momentos determinados, diferentes, e son como, eu penso que os libros, ainda que non me gusta facer moita esa comparación, pero creo que para este caso vale, son como fillos, sabes? Nacen e no momento en que nacen e saen, pois xa deixan de ter que ver contigo de alguma maneira, porque xa se fan como de todo o mundo, xa pasan a ser dos lectores e de lectoras. Entón sería un pouco injusto que eu decidise que dixese que un libro me gusta máis que outro, sabes? Gústanme todo. Por que participas no Sermos Galiza? Ben, participei no Sermos Galiza desde o principio, e formo parte do Consello de Administración. O Consello de Administración dun xornal, como este caso, que parece un xornal digital e tamén agora un semanario, pois de alguna maneira son as persoas que forman parte deste Consello que deciden un pouco pois como pode ser a liña editorial do xornal, que temas se poden tratar, que persoas se contratan, non? Entón eu estou nos Sermos Galiza desde o principio porque penso que son necesarios os medios de comunicación en galego, e no momento en que desapareceron medios de comunicación, pois como por exemplo pois o portal Vieiros, ou sobre todo a nosa terra, témonos conta un grupo de persoas moi diferentes, porque todas as persoas do Consello de Administración somos moi diferentes, de que era necesario cumprir a termos medios de comunicación galega, e que había que loitar para iso. Como ves a literatura galega nesta época de crise de recortes? Pois mira, eu penso que a literatura galega, igual que a arte en xeral, afortunadamente as persoas que escriben ou as persoas que pintan, pois a crise vai por un lado e o seu traballo pois vai por outro. Entón, digamos que o que é o acto en sí de escrita ou de pintar, por exemplo, pois pode reflectir a crise que se vive pois nesa obra que se está escribindo, que se está pintando, pero até o momento da publicación e da edición pois non ten por que afectar a crise, entendes? A crise afecta sobre todo a publicación de obras en galego, e claro, o mundo editorial galego está vese moi afectado por a crise, porque te imagina, pois se non chegas a fin de mes, ou se non tes diñeiro para pagar o teu piso e te botan, pois imagínate como vas facer posible
pues, ter dinheiro para marcar un libro ao final do mes. Entonces, iso é moi complicado e moi difícil. Pero iso non ten nada que ver con que non sigamos escribindo ou pintando en galego, non? Entón, eu creo que a literatura galega nestes momentos hai moi bons escritores, moi boas escritoras, moi boas narradoras, bons narradores, e a literatura galega está nun momento tanto a narrativa como a poesía moi bo. A mí gusta moito o que se está facendo sen día. Pois moitas grazas pola entrevista e desexamos todos boa sorte. E eu desexamos a todos que sigades escribindo tamén en galego, que continuedes, que colledes a testemunha, pero sobre todo lendo. Ben, e como sei que, porque eu tamén son profesora de lingua e literatura galega no Instituto Sampaio, sei que moitísimas veces as profesoras e os profesores non se lles dan tampouco as grazas polo seu traballo, porque todo o mundo pensa que é o que teñen que facer, non? Entón, pois, quero agradecer sobre todo a vosa profesora, que creo que se chama Mariló Lagarón, pois o traballo que leva facendo todos estes anos pola literatura galega, pola lingua galega, que sei, ademais, que quere moito e que sempre defender.